A Vía da Prata, que rozou os 10.000 peregrinos no ano 2024, será un dos grandes reclamos da Deputación de Ourense na Feira Internacional de Turismo Fitur, que se vai celebrar en Madrid do 22 ao 26 de xaneiro. A institución provincial aposta por ese itinerario xacobeo entre as actividades de promoción máis destacadas, coa presentación dunha nova campaña sobre a multiexperiencia da Vía da Prata na provincia. A iniciativa, destinada tanto ao público nacional como internacional, presentarase precisamente o 22 de xaneiro. Esta campaña de divulgación enmárcase nas numerosas actividades de promoción que lidera a Deputación de Ourense, co obxectivo de difundir o patrimonio cultural, natural e etnográfico da provincia a través do itinerario xacobeo máis extenso en Galicia, que conta con 200 kilómetros na provincia de Ourense e transcorre por 28 concellos. A campaña, que se vai presentar en Fitur, súmase a outros proxectos como o Camiño por Etapas, promovido pola Deputación de Ourense o ano pasado a fin de involucrar a poboación local e que permitiu realizar este itinerario xacobeo en 5 domingos por tramos de aproximadamente 20 kilómetros. Máis dun centenar de usuarios procedentes de diferentes concellos apostaron por esta nova forma de facer o camiño, pola que a Deputación seguirá apostando en 2025 con transporte e guía.